da empresa de ZXPC. Somos Noa, André e eu, Alex. Hoxe imos presentarvos o noso traballo. Esperamos que vos guste. A nosa produción vai ser en China, nunha fábrica. A nosa distribución vai ser en avións e trens, grazas a que Renfe e Iberia nos transportan os produtos. A nosa distribución vai ser nas nosas tendas e na nosa página web, que estarán por todo o mundo. Agora doulle paso á miña compañera Noa para que diga a recursos. Os nosos recursos van ser recursos materiais, recursos humanos e recursos económicos. Os recursos materiais van ser ordenadores portátil, ordenadores sobremesa, ratóns, altavoces, etc. En recursos humanos, a nosa empresa vai ter 100 traballadores, uns na tenda, outros na página web e algúns no teléfono de axuda ao cliente. En recursos económicos, para manter a nosa empresa, pediremos ao banco un préstamo de 350.000 euros, alugaremos unha nave en Alcorcón, aos empleados pagaremos de 2.000 euros ao mes. Logo tamén temos un contrato con Iberia e Renfe, aos cales pagaremos de 10.000 euros e logo tamén aluguer dos locales. Ahora doulle paso ao meu compañeiro Alex. Importacións e exportacións. En ZX faremos importacións a China. Podemos facer, xa que, como xa dixemos anteriormente, firmamos un contrato con Renfe e con Iberia para que poidamos traer as pezas para construir os nosos ordenadores e vendelas directamente. Ademais, ao ser multinacionais, faremos exportacións ás tendas de todo o mundo para que poidan vender os nosos produtos. O noso PVP, precio de venta público, vai ser de 500 euros. Accede a este código QR para ver o noso anuncio. Esperamos que vos haya gustado a nosa presentación e ata a próxima. Da empresa de ZXPC. Somos Noa, André e eu, Alex. Hoxe imos presentarvos o noso traballo. Esperamos que vos guste. A nosa produción vai ser en China, nunha fábrica. A nosa distribución vai ser en avións e trens, grazas a que Renfe e Iberia nos transportan os produtos. A nosa distribución vai ser nas nosas tendas e na nosa página web, que estarán por todo o mundo. Agora doulle paso á miña compañera Noa para que diga a recursos. Os nosos recursos van ser recursos materiais, recursos humanos e recursos económicos. En recursos materiais van ser ordenadores portátil, ordenadores sobremesa, ratóns, altavoces, etc. En recursos humanos, a nosa empresa vai ter 100 traballadores, uns na tenda, outros na página web e algúns no teléfono de axuda ao cliente. En recursos económicos, para manter a nosa empresa, pediremos ao banco un préstamo de 350.000 euros, alugaremos unha nave en Alcorcón, aos empleados pagaremos de 2.000 euros ao mes. Logo tamén temos un contrato con Iberia e Renfe, aos cales pagaremos de 10.000 euros e logo tamén aluguer dos locales. Ahora doulle paso ao meu compañeiro Alex. Importacións e exportacións. En ZX faremos importacións a China. Podemos facer, xa que, como xa dixemos anteriormente, firmamos un contrato con Renfe e con Iberia para que poidamos traer as pezas para construir os nosos ordenadores e vendelas directamente. Ademais, ao ser multinacionais, faremos exportacións ás tendas de todo o mundo para que poidan vender os nosos produtos. O noso PVP, precio de venta público, vai ser de 500 euros. Accede a este código QR para ver o noso anuncio. Esperamos que vos haya gustado a nosa presentación e ata a próxima.